nós sí que podemos dicir que preto do 100% dos orzamento que tiñamos a través destes fondos Next Generation xa están no territorio e, polo tanto, van dar os seus frutos. Para que a xente veña, porque coñecendo é o mellor xeito tamén de protexer, e ao final, pois, resultados con moito traballo que cada un dos que hoxe estades aquí e moitos máis que non puideron estar, podedes sentirvos inmensamente orgullosos, porque de non ser por parte de todos vós, isto non seríamos capaces de leválo a cabo. Polo tanto, parabéns por un traballo inmenso, por ese diálogo que sin dúbida é frutífero. Galicia sendo moi ampla, pois tiñamos que elexir espacios. Eleximos grandes espacios e a partir de aí e destas restauracións disfrutaremos dos mesmos. Falar de conservación en Galicia é falar de identidade, pero tamén de responsabilidade. E para exercer esta responsabilidade fan falta recursos e traballo duro. A memoria que hoxe se presenta condensa un esforzo investido sen precedentes na nosa comunidade, 25,9 millóns de euros, destinados integramente a devolver a saúde, a funcionalidade e a integridade dos nosos ecosistemas máis vulnerables. Se conservaron e restauraron en total 6.200 hectáreas con estes fondos. Cumplimos con creces obxectivos que nos habíamos imposto e que nos exixían os fondos europeos, que eran de 2.825 hectáreas, e certificamos o 99,6% dos fondos comprometidos. Detrás de cada unha destas actuacións que hoxe presentamos existía un problema concreto, pero tamén atopamos unha solución concreta. O programa abrangueu realidades moi diferentes, dende a restauración dos sistemas dunares de Corrubedo, Morouzos ou a Froixeira, ata a recuperación de humidais como foron Lagoa de Cospeito e Gándaras de Budiño. Actuacións tamén desenvolvidas en corredores fluviais do Eo, do Lor, de Fragas do Eume ou traballos realizados en ecosistemas de montañas como Xurés, Ancares, Caurel ou Invernadeiro. E todos comparten unha mesma visión, que é a de recuperar a funcionalidade dos ecosistemas e mellorar a súa capacidade para conservar a biodiversidade.